católicos foi un revulsivo no monte, é dicir, un revulsivo porque eu recordo cando se montou o parque non había nada, é dicir, non había nada. As pistas que chamamos ou viales principais arrancaron a raíz de eso. Dou unha transformación a nivel de lugar porque parte dos ingresos son revertidos en eso. Pois por contarche algo, nós temos unha casa, un local social, que non podía ser cos recursos. O monte, o noso monte, podese ver, non é un monte superproductivo. Ten unhas fuentes de ingresos, como pode ser o forestal, e outra moi importante tamén é o dos aerogeneradores, o sector eólico, que aporta uns beneficios importantes, que con eso podemos facer unhas obras que valen moito para o pueblo, son moi importantes. Sí, sí, nos vemos parte de todo, e se viñera unha ampliación, pois é moito mellor. Canto máis axiña veña, mellor. Porque o único que generan é riqueza para o sitio onde se montan. Que en moitos sitios, se lhe falan xe de quitarlos, pois creo que sería para todas as comunidades un gran disgusto. Porque se están facendo moitas cousas na comunidade a favor dos cartos que genera o parque eólico. Porque tiñamos un contrato con a Turquía dunha torre de medición eólica entre algo que aportaron outras comunidades. Algo que aportou o contrato ese que tiñamos, pois, temos unha iglesia bonita hoxe.